Bueno, bos días, xa cheguei. Que tal a vosa semana? Bos días a Moura Bella, que xa temos por aquí saudando. Pois nada, hoxe imos a falar da cor branca. A verdade é que non me apetecía, pero hai que facelo, porque hai que tocar todas as cores. Non me apetece porque realmente é unha cor que non ten moito de especial ou de singular. A verdade é que a maioría de nós coñecemos todas as asociacións que hai sobre o branco, así que, bueno, podemos explorar un pouco os pigmentos, tamén un pouco esa asociación, pero do branco, pois, o típico, non? Pureza e esas cousas, tampouco fai falta meterse moito en profundidade, digo eu, ata aí creo que chegamos todos. Pero algunha cousa curiosa pode haber por aí, claro. Ai, entonces, imos dando. A ver, branco, sempre hai unha discusión clara, que é branco é unha cor ou non é unha cor. Xa o falamos tamén varias veces no programa, por iso non me gusta o branco, porque teño a sensación de que me repito, porque xa fomos falando del con respecto a outras cores. Bueno, existe esta discusión de se o blanco é unha cor ou non é unha cor ou que demo é, non? Que en realidade no espectro de luz visible non é unha cor, porque é a suma de todas as cores, non? Como o negro, que é o descarte de todas as cores. Isto que vedes en pantalla é o esquema cromático das cores segundo Aristóteles, construído a través dos textos del. Entón, el coloca todas as cores entre o blanco e o negro, non? Así que xa falamos do negro, do vermello, do rosa, aínda non falamos do verde, aínda non falamos do azul, pero xa imos para o branco, non? Imos ao que consideraría el que son as cores máis luminosas ou as máis claras. A ver se me dá para quedar todo o programa, di Tais, que ten un problema de datos aí. Bueno, pois benvida, Tais. Pois iso, nada, que acabamos de empezar, non? Xa pillaches o de Aristóteles o que dicía ao comezo que isto da cor branca, pois que a verdade é que non apetece moito, pero bueno. Pode ser que sexa algo moi rápido. Hai dúas cousas á hora de falar do branco, por certo, precisamente esta característica do branco como algo etéreo, como algo que non existe, que imos ver por que me refiro a isto, pero despois, obviamente, hai un blanco que é material, que é pigmento, que é o que se utiliza para a pintura, non? Tanto en muro como en témpera, e hai unha cousa moi curiosa en canto á tinción de telas, porque non hai tintes brancos, en realidade. Entonces, o primeiro dos pigmentos é un pigmento moi conocido, é o blanco de plomo, tamén coñecido como albayalde, usta ou cerusa ou branco de plata. É un pigmento que se consigue a través da oxidación do plomo. O plomo introdúcese en tiras dentro dunhas vasixas de barro que teñen furados e un departamento onde se coloca vinagre. E pola acción do vinagre e máis colocando esta vasixa de barro entre esterco de cabalo, que emana CO2, pois consíguese unha oxidación deste blanco de plomo e pasa de ser un acetato de plomo a, sumándolle a oxidación co esterco do aire ao blanco de plomo, o albayalde, que se utilizaba non só para a pintura en muro, senón que tamén se utilizaba como maquillaxe. Era, por suposto, altamente tóxico. Entón, unha das señoras que utilizaba este maquillaxe, que sabemos que
que foi moi utilizado por ela, era Isabel de Inglaterra, non? A raíña virxe, que sempre foi retratada pois, con esa tez tan branca. A verdade é que a toxicidade do plomo facía que as persoas que o utilizaban como maquillaxe se volveran dependentes del, non? Porque os problemas de pel que lles causaba tiñan que ser cubertos con máis maquillaxe. Por lo tanto, foi unha eclosión desta moda tamén vida a máis precisamente por os problemas que ocasionaba na pel. Este polvo vendíase nunhas pastillas compactas, como vedes na imaxe que temos aí á dereita, que é unha ofrenda funeraria ou parte dun enxoval funerario que se atopou no cemiterio do Cerámico en Grecia, en Atenas, non? Corresponde ao período de Atenas clásica, non sei exactamente a que época, pero foi atopado ali, non? Era un enxoval dunha tumba feminina. O sea que o albaialde como produto cosmético utilizouse dende moi antigo, era coñecido dende moi antigo, e iso xa vos digo, non só se utilizaba para pintar cadros, senón que tamén para pintar para maquillarse. Entón, abaixo o que vedes é o albaialde en forma de pó branco en moenda, non é nada especial, prácticamente indistinguible en pó de outros tipos de pigmento, como outro tamén moi clásico que é o blanco San Giovanni, é dicir, o blanco San Xoán, moi utilizado en Florencia durante o Renacemento, e este producíase a partir dunha cal morta que se trituraba e que se mantiña nunha tina por espazo de 8 días. Bueno, isto según a receta aquí de Cennino Cennini, que sabedes que vos lo cito moito, en todos os programas vos lo cito. Entón, íbase cambiando a auga todos os días. Despois facíase unha masa con esta cal xa lavada durante 8 días, compacta. Esta masa compacta, estes pasteliños compactos de cal, pois deixábanse secar. Canto máis seco, canto máis tempo estaba exposto ao sol, máis branqueaba, e di Cennino Cennini que é un pigmento que se pode traballar con témpera e nunca directamente no muro. Con este proceso, o cal, que é un óxido de calcio, pasaba a ser un carbonato de calcio. Por se vos dá ben a química, pois que teñades o dato. A parte disto, destes dous pigmentos que son os máis coñecidos como pigmentos blancos, hai outros dous, un é o blanco de zinc, descuberto en 1785 por Gaulon de Morveau, que non é tóxico, porque o de cal creo que tampouco era tóxico, pero o blanco de plomo, era un dos máis bonitos, un dos máis cubrintes, un dos máis estables, aínda que traballado en fresco non se podía traballar en fresco, máis ben, porque tendía a poñerse negro, a ennegrecer. Xa vos digo, o que, aparte diso, había o blanco de zinc dende o século XVIII, que non era tóxico, era frío e dun ton un pouco azulado, porque isto imos ver que a brancura ten algo que ver co azul. E despois, no século XX, descubriuse o blanco de titanio en 1916, 1918, que nin se cuartea, nin tampouco era moi tóxico. Xa quedou colgado de meu Twitch. Igual é o meu internet, Bueno, se non vou seguir e despois retomamos cando retomes. Se non vou ter que facer os directos en Facebook, tamén vos lo digo. Bueno, iso en canto a pigmentos. En canto a telas, porque tamén hai que falar diso,
principalmente hai, as telas, os fíos que se poden obter da natureza, hai algúns que son máis brancos que outros. Un dos máis brancos, vale, xa volveu. Por onde te quedaches? Creo que polo blanco de zinc. O blanco de zinc, o blanco de titanio, descubriuse en 1916-1918, non se cuartea e non é tóxico, o sea que foi un dos grandes avances da pintura no século XX, o de non andar exposto a vapores de plomo por aí. Pero despois, en canto a teas, o que hai que ter en conta é as fibras naturais. As fibras naturais son na súa maior parte tirando a claras. O liño e o cáñamo crudo non, que tiran máis a gris, pero o algodón e a lá, pois serían as máis brancas. Iso sí, o proceso para obter o algodón máis branco dos máis brancos foi complicado, levouse a cabo durante moitos séculos e o mesmo aconteceu coas ovellas. De feito, a ovella, se non me equivoco, o seu xen igual digo unha tontería. Eu xuraría que as ovellas na súa maioría son negras e o branco é xen recesivo. Ti se tes unha ovella negra e a cruzas cunha branca, probablemente vai a salir negra. De feito, hai unha conto na Biblia sobre isto das ovellas, creo que con Jacob, non? Que seu sogro quere putealo coas ovellas. Entonces el pasa a facer cruces e acaba conseguindo o número de cabezas que lle facían falta para casarse coa muller. Unha historia así, que cando se explica xenética, cando che explican xenética no instituto, poderían contar iso, para que vexas que o coñecemento da xenética é máis antigo, o sea, o coñecemento destas cousas é máis antigo que a comprobación microscópica científica, pero o mundo xa sabía, o sea, os seres humanos sempre soubemos ou fomos intuindo como ir conseguindo da natureza aquilo que queríamos a través dunha modificación xenética, porque ao final cruzar especies, tanto vegetais como animais, é o que é, non o faz nunha placa de Petri ou como demos se faga nun laboratorio, é un proceso máis lento, pero valo facendo a forza de seleccionar pois as mellores sementes, os mellores exemplares para a reproducción, algo que de feito xa expón Sócrates na República de Platón. Hai unha parte na que fala un pouco diso tamén, para aplicar esa euxenesia á República ideal. Moi curioso. Que pasa? Que en tela non hai un tinte blanco, ti non podes tinguir algo de blanco. O que tens que facer é decolorar. Un liño branco nunca vai a ser, non é branco porque é así a fibra. Un algodón branco pode ser moi branco, pero nunca vai a ser tan branco como se facemos algún proceso químico aí, non? Entón, o que se adoitaba a facer tamén era decolorar, porque a la blanca tampouco é branca. É un branco roto, amarelento. Para conseguir a brancura necesítase facer algo máis. Un proceso de morder a fibra, de clareala con certos químicos. As ovellas son brancas por un xen predominante e negras por un xen recesivo, basicamente. Eso, pois dixen un ton do revés. Pero, bueno, sabía que había algunha cousa por aí de xens e cruces de ovellas. Eso, se non, un día podemos facer un simbolicor de fibras e así métome eu máis a fondo no das fibras, o algodón, a seda. É un proceso moi interesante, da seda sobre todo tamén. Pero, bueno, polo visto, por eso tamén a seda non é completamente blanca, sempre é tirando a crema. Un destes procesos era pasar as telas por amoníacos. Amoníacos que se obtiñan pois da fermentación dos ourines humanos, por exemplo, os tintoreiros
tiñan tinas nas que recollían estas evacuacións para despois empregar como mordentes e como lixiviados, non? Para branquear as telas. E despois tamén engadíase un pequeno tinte, un toque de cor que é normalmente un índigo. O índigo, a máis coñecida é a Indigofera tinctoria, que é unha planta da que se extrae un tinte azul. Falaremos diso en próximas ocasións. Este tinte azul corrixe o amarelento que poida haber en calquer fibra. Por qué? Porque a cor complementaria, a cor simbólico de fibras, sí, Diana. A cor complementaria do amarelo é o azul, e xa vos expliquei que as cores complementarias potencianse e tamén contrarréstanse, non? Entonces, a un amarelo podemos sumar azul para obter unha neutralización dese amarelo, que é basicamente o que fan as perruqueiras coas canas. Debería estar falando isto na última diapositiva, pero non pasa nada, porque se aquí non facemos todo ao revés, pois non sería un simbólico. Pero, perdón polo berro que acabo de meter, iso agora ata se fai coas canas, o champú violáceo ese. Ves? Pois iso, claro, ti se tes as canas que amarelean, tes que corrixilas con un violáceo, ou con un azul similar ao tono do amarelo que tes. De feito, vendense champús e así, e isto funciona tamén en maquillaxe, para sombras de ollos. Podedes combinar azul e amarelo para facer se os xustapoñedes, potenciádelos. Se os sobrepoñedes, anuládelos. Por exemplo, en tanatopraxia, utilizanse varios tipos de correctores. Corrector é algo que pos debaixo da base de maquillaxe para tapar un desperfecto, non? Entón, se hai unha cor tirando a azulado, pos un corrector tirando a vermello. Se hai unha cor tirando... Perdón, que dixen? Se hai unha cor tirando a azulado, pos un corrector tirando a amarelo. E se hai cores tirando a vermellas, pos un corrector verde. Non fai falta que seña en tanatopraxia, en maquillaxe normal tamén se fai. Se tes un grano vermello, poslle un corrector verde. E despois cubres coa base de maquillaxe. Isto é teoría da cor que sei, ou de maquillaxe, ni idea. De feito, non teño maquillaxe, o sea, bases e todo iso non... Vale, pero teoría toda que queirades, práctica, aí pouco. Bueno, entón, volvendo ao tema de que pasa con isto da cor branca, se é branca ou non é branca, é que representa, non? O branco, fora desa idea, aparte desa idea de pureza, de sinceridade, de limpeza, cousas que nos veñen tamén polos adxetivos en latín utilízase cándido para falar de algo que é branco, pero tamén sincero ou honesto, e despois temos, como adxetivo tamén albo, de alborada e albino, é dicir, cando clarea, en referencia a algo que clarea, que perde oscuridade, entón ten referencia, é unha referencia á luz. Algo que é luminoso, pois vai a ser branco. Aínda que os estudios de óptica non se fixeron ata o século XVIII, eu creo que por aquí a xente xa empezaba a intuir antes diso que o blanco era algo máis que unha cor. Despois está en grego o leukos, que é de onde que tamén significa luz e brillo, e é de onde nos ven a palabra leucocito, non? Por exemplo. Pero volvendo a isto de que o blanco non é cor, que é lixeiro, etéreo, brillante e tal,
Pois Goethe, no seu sobre as cores, que xa faremos un día en profundidade isto, pero estiven folleando por aí, entonces di Goethe que o blanco é principalmente a cor da transparencia, da nubosidade e do mortecino. E utiliza a palabra trübe, que significa todo iso. Resulta un pouco ás veces difícil de traducir. E di, a auga da chuvia e a neve cristalizada son brancas. Diferentes cristais de sal aparecen como un pó branco. E despois fala que os máis coñecidos erde minerales, erde tamén significa terra, cousa que me gusta moito é que erden, mineral, terra, bonito. Tamén son blancos, entonces menciona o tonerde, o aluminio, o kieselerde, silicio e o bittererde, o magnesio e o talque. Non, o talquerde magnesio e bittererde tamén é un magnesio, un tipo de magnesio. Entón, di que a erva, sí, a terra, o mineral, os minerais principais son brancos. O sea, fixo interesante esta asociación de erden, terra con branco. Pero bueno, ten a súa cousa. E despois tamén dicimos que hai cousas brancas que non o son porque facemos como unha referencia a que non teñen cor. Por exemplo, hoxe en día, que está tan de moda de traballar con candeas de cores, moitas veces dice unha candea branca serve para todo, pero é que antes, que era unha candea branca? Non hai algo como unha candea branca, é unha candea ten cor de mel, tira a amarelento, a cerúleo, pero decímoslle así porque é sen cor. Entón, branco ten esa acepción de sen cor. O cristal, como dixo Goethe, tamén os nenos como pintan branco, ás veces azul, porque o que se ve fora é ceo, entón pintan azul, pero senón moitas veces pintan branco. O cristal dun vaso tamén se utiliza o branco para pintar. E, por suposto, as fantasmas. Pero as fantasmas por doble cuestión. A primeira, a parte fantasiosa e mística, son lixeiras, transparentes, sen cor, non pertencen ao mundo material, están traspasadas por luz, entón ten que ser algo branco. Pero tamén por outra cuestión un pouco máis mundana, e é que a saba dos fantasmas sería unha referencia ao sudario mortuario. O sudario mortuario normalmente era unha tela cruda sen tratar. Pero non representamos o blanco, non representamos a tela en crudo, e representamos o blanco por estas dúas cuestións, non? A da transparencia, sobre todo. E despois, bueno, está tamén, por certo, xa que falei de Goethe, do alemán e todo iso, blanco, a palabra blanco do español e do francés blanc, ven dunha lingua xermánica, blanc, que, polo visto, refiro ao indoeuropeo bel. Eu non quero desmerecer aos filólogos, pero eu ás veces pregúntome como é que consiguen reconstruir o indoeuropeo. É algo que me ten super fascinada, o do indoeuropeo. Por non dicir que ás veces parece un pouco invent, pero bueno. Parece ser que os hermanos con blanc referíanse aos cabalos máis brancos, aos que máis brillaban, quer decir, aos claros. Este blanc, en inglés, deu black, que en realidade significa negro. E non se sabe explicar moi ben por que este black en inglés dá negro. Din os filólogos
que nos textos máis antigos de inglés non se sabe moi ben se con black se refiren ao brillo ou se refiren ao queimado. Entón, eles explican que pode ser que este black sexa unha referencia ás cinzas dun lume moi vivo, que foi moi brillante. Non? Cando algo brilla moito ou cando algo está ao lado de algo que brilla moito, aparece como queimado. Entón, podería ser este black, porque ás veces tamén utilizan pálido, para as mesmas cousas. Non o sei, o caso é que é bastante curioso que o blanco español e o blanc francés den, bueno, sexan blanco e no outro lado do canal de la Mancha sexa black, porque os ingleses teñen que levar a contraria porque sí. Teñen que levar a contraria, teñen que conducir pola esquerda, non se podía pasar á dereita como todo o mundo, non, pois co blanco e blanc pasou o mismo. Que me eu sol. Por suposto, despois temos o blanco como cor do neutro e da paz, simbolizado pola pomba, non, do Xénese, a todos nos marcou. Tamén parece ser que nos mitos tardíos xa falamos diso, cando falamos do negro, había aves que ao principio eran brancas e por facer algo malo volveronse negras, non? Entón, primeiro, ao ser amigas das deidades eran brancas e despois castigadas por elas tornáronse negras, como os córvidos. Pero isto do branco como cor da paz ten tamén outra explicación, que é a bandeira branca. A bandeira branca que se utilizaba nas batallas, ou que se parece que hai referencias dela que se utilizaba no século XVIII, máis ou menos, como para indicar que alguén se aproxima en sinal de amizade. Pero claro, non vin máis explicacións de por que isto é así, pero eu apunto ou podo imaginar que pode ser que se estás no medio dunha batalla, non? Os inimigos, cada exército ten que ir identificado coas súas cores. Polo tanto, que mellor maneira de indicar que ti non formas parte dese desbaraxuste, que por favor che deixen pasar, que levar un sinal branco, non? Entonces, non sei que tal a miña interpretación, non sei que opinades, pero a mí pareceme bastante lógica. Despois, bueno, pois por non falar dos lirios blancos que aparecen en toda a iconografía cristiá, como asociados á Susana, é dicir, á castidade, e despois máis tarde pois á Virxe, quen di que ese lirio blanco que sería o loto blanco, eu aí xa non me meto. É que xa fomos falando tantas veces ao longo destes programas que me sinto que me repito moitísimo. Entón, pero bueno, non pasa nada, aquí seguimos, co branco, repasando brancos. Vos comentádeme cousas de brancos por aí. Tamén temos un branco de loito, tamén temos un branco do Islam. O Islam en parte branco, o Islam promete, por exemplo, promete entre o harén de mulleres que van a topar os homes ali ao cruzar ao outro lado. Tamén promete que vestirán de seda. Pero, sen embargo, neste mundo non vestían de seda, a súa roupa distintiva era o algodón, e o algodón branco, o máis puro. Nos primeiros séculos do Islam, non podemos falar disso. E despois, a cor do loito tamén, que é branca, por diferentes razóns.
tamén no falamos cando falamos do negro, porque aquí se tinguía todo de negro, a parte da moda victoriana, da imposición victoriana do loito totalmente medido e programado, pois é que era máis práctico tinguir algo que ter que quitarlle a cor, non? E que quede perfecta. Entón, creo que foi tamén, non só é unha cuestión cultural, é unha cuestión tamén de batalla de tintes, de disponibilidade de fibras. E agora diredes, e por que tes aquí a Gandalf e a Sauron? Porque por que? Porque eu tiño que meter algo friki, se non meto algo friki non mola. Entón resulta que hai unha pasaxe moi curiosa das que moi poucas veces se fala, é que na película intentaron representar, pero non moi allá, pero representaron, non? Pasa que pouca xente se decatou. Cando Gandalf vai visitar a Sauron non, a Saruman, Saruman el Blanco, e se vos decatades na peli, branco non é. É como unha cor rara o que leva, como un branco que parece que se revolcou polo chan, que estivo facendo por aí a croqueta tirado polos praos antes de que chegara Gandalf. Tivo un blanco moi sucio, en contraste co Gandalf el Blanco que aparece despois ao final das dos torres, non? Entón, é aí, cando aparece Gandalf el Blanco, que te dis, hostia, pero Saruman non era tan branco. Sabes, Gandalf é outro nivel de branco. Aquí algo pasou, algo nos están querendo indicar con isto do branco. E é que, efectivamente, no libro da Comunidade do Anel, cando Gandalf vai a visitar a Saruman, teñen unha conversa, xa non me acordo moito como era a conversa, busquei no así para vos. Entonces, Saruman di, eu son Saruman, o facedor de anéis. Saruman, o multicolor. Entón, di Gandalf, mireino, entonces vin que as súas roupas que parecían brancas non o eran, pois estaban tecidas por todas as cores, e cando se movía, as roupas refulxían como irisadas, confundindo a vista. A roupa de Saruman realmente son fibras ou fíos de todas as cores. Saruman xa non é branco. Dá un aspecto como de branco, pero non é branco. É outra cousa. Hai algo raro, non? Xa a maneira que ten o autor, que ten Tolkien, de decirnos, cuidado con Saruman. E ademais, Gandalf tamén non lo transmite, non? Dice aquí, parecía branco, pero non era. Era como iridiscente. E ese iridiscente pono dunha maneira así como negativa. Entón continúa. O sea, Gandalf de repente solta, porque sí, aquí Tolkien non pensou moito co diálogo. Gandalf di, a min gustame o branco. Entón di Saruman, o branco, mofouse. Está ben para o principio, a roupa branca pode tinguirse, a páxina branca podes cubrila de letras e a luz branca pode romper. Entón contesta Gandalf, pero entón xa non é branca, e aquel que rompe algo para averiguar que é, abandonou o camiño da sabiduría. É dicir, que aquí temos tamén unha concepción do branco como sabiduría. Saruman é o que máis sabe, a quen lle van consultar, é o supremo do comité, por iso é o branco, está no máis alto nivel, pero fixo algo mal, rompeu ese branco para continuar no seu ascenso de sabiduría. Entón, abandonou o camiño da sabiduría. A mí pareceme que é unha pasaxe moi interesante sobre a cor e sobre as fibras, que pouco se fala dela, e que ademais na película, claro, non quedou moi ben retratado,
Porque como faz que Saruman sexa multicolor e que non se vexa multicolor? É dicir, non tes maneira. Entonces optaron por facer un branco ensuciado para decir aquí algo desa santidade de Saruman non está, ensuciouse con algo, non, aquí hai algo do que desconfiar. Poucas veces se fala diso, pero iso lévame ao branco como a cor da sabiduría, que tamén o falamos no Simbolicor pasado, un pouquiño, porque claro, o pelo canoso, volvendo ás canas, é unha marca de sabiduría. Sobre todo, non tanto en Occidente, pero sobre todo en Oriente. Os sabios representanse co pelo branco, homes e mulleres. E despois tamén, pero sí, sei que é facer un pouco de cherry picking. Sarasvati, se non lembro mal, que é a deusa da sabiduría, filla ou consorte de Brahma, nos Vedas, viste de branco. Entón, temos aí esa relación co branco. Pero tampouco se pode facer isto entre culturas, porque ás veces os códigos cambian, os códigos de cor, a maneira en que entenden as cousas, entonces, pero é unha casualidade, vale? Ou é unha coincidencia, estaba en sinalala. Estaba en sinalar tamén que en alemán Weiß, blanco, e Weissen, saber, teñen a mesma raíz. E tamén, según os filólogos, refire a unha raíz indoeuropea que tamén fai referencia ao que é lumínico, brillante e claro. Hell. Que despois aí poderíamos entrar en por que o hell é o que acaba derivando no inferno, que se supón que é un lugar escuro. A mí, non sei, estes xermánicos fannos todo do revés. En serio. Hasta che ponen por exemplo, nós, se vos pregunto o sol e a lúa de que xénero son, ides pintar, bueno, un neno tamén, pintaría un sol masculino e unha lúa feminino. E toda a nosa codificación cultural, ou gran parte dela, e a nosa simboloxía, desde novelas fantásticas ata divinidades, entendémola así. Cristo é o sol que renace, María é a lúa, sempre asociada á lúa, non? Bueno, pois nas culturas xermánicas isto era do revés. A lúa é masculina, der Mond é masculino e o sol é feminino, die Sonne. E represéntase así. A lúa como unha figuración masculina e o sol como unha figuración feminina. O inferno nórdico é xeo. Claro, branco, claro, lumínico, ten sentido. Ten sentido. Que sempre me vou pensar ao cavernoso, é verdade, é xeo, ten todo o sentido. Por onde iba eu? Pola lúa, que é outra cousa que me quedou de comentar. A cor asociada á lúa é o branco e o metal é a prata. Pero isto é en alquimia e isto é en heráldica. En heráldica, prata e branco son intercambiables na maneira en que ouro e amarelo eran intercambiables. Pode haber pequenas variacións, pode ser que nalgún sitio sí que sexan cores independentes, pero polo xeral, branco en heráldica vai a ser prata. E iso nas correspondencias alquímicas tamén, lúa, branco e prata. E creo que ata aquí. Era todo o que vos tiña que contar. Bueno, que vos tiña que contar. A meus non menciono os Jedi, non son ninguén. Porque, obviamente, simboloxía máis clara que de que Luke vaya de branco e Darth Vader vaya de negro,
pois iso xa non fai falta nin explicalo. Pero despois hai outra cousa curiosa, que hai os Jedi grises, que son os que non siguen as regras da Orde Jedi, pero tampouco siguen o lado escuro. Entón, deron en chamarlles polo canon Jedis grises que non visten de gris. Entonces, pouco máis. Que, bueno, falando de grises, os franciscanos tamén eran conocidos como os monxes grises porque tiñan que vestir, ou o seu hábito era de tela crúa, e a tela crúa non é branca, é gris, ou é ocre, ou é beige. Chamábanlles os monxes grises. O que non din é con como facían o hábito cisterciense, que ese sí que era, en teoría, branco, non? Branco, máis branco que o dos franciscanos. As espadas tamén teñen simboloxía colorística, sí, cando falamos do vermello xa vos las puxen, que está todo aí. E, de feito, falando de branco, tamén, porque xa é unha peli a que me referín anteriormente, Blade Runner abre en branco e cerra en branco. E a interpretación é que ao principio o protagonista non sabe quen é, ou non sinte que sexa humano, e cando comeza a despertar todo comeza polo amarelo, por unha flor amarela, ademais, todo se vai tornando amarelo, e despois, ao final, cando descubren toda a verdade, todo volve a ser branco. É unha das interpretacións. Pero, como vos decía, o máis importante do branco non é o branco, senón o azul. Porque para obter as telas brancas, ou para obter un branco brillante, citeino antes co blanco de zinc, que ten un tono azulado, pois, para conseguilo, o mellor é poñer unha gotiña de azul. Por iso as avoas utilizaban o azulete, por iso, cando se caleaban as casas, a cal podías engadirlle un pouquiño de azul para que quedara aínda máis brillante, e un dos pigmentos azuis máis empregados, sobre todo en tinción de tela, foi o índigo. O índigo, a Indigofera tinctoria. Hai máis plantas do índigo, esta non é a única. Depende da parte do planeta na que estés. O que chamamos índigos son outras plantas. Pero, eso imos falalo pro próximo Simbolicor, que imos falar do azul. Xa que estou, eu non me decatara de que o índigo se parece tanto a erbellaca. A Bifia sátiva. É que a mí recordaba moito. Son fabiácea que todas. Pero, bueno. Ata aquí. Non sei se tedes algo máis que dicir ou que preguntar. Aínda podemos facer outro programa de brancos. Xa vos digo, que non me gustou nada. Non me gustou nada porque é como moi clásico, non? Creo que todo o mundo temos claro a que nos referimos con blanco. Igual é un pouco máis difícil de ver isto de que o branco tamén é a cor das cousas en cor, e que se representan así as cousas en cor. Tamén un pouco para indagar isto do branco como sabiduría, pero sen máis, non? E coa tontería, pois mira, 48 minutos falando, hai outras veces que falo menos, que remato antes. Tamén poderíamos falar do o blanco hixienizante, que se me olvidou. Obviamente, o blanco hospitalario,
a parte do verde hospitalario, hai ese branco hospitalario coas luces brancas que mete medo de por sí. Confúndense coas vicias e outras especies, sí. Ves? Xa me parecía, porque eu agora a ver a foto, de feito, antes cando a busquei, dixen, pero isto parece arvellaca. Pero non, non é. A verdade é que non sei se hai saíronme dúas confúndense. Bueno, pero entendimos. Entón, eso, ese branco hospitalario, ai, non pensei niso antes cando preparei o PowerPoint. O branco tamén foi a cor predilecta da Bauhaus e da nova arquitectura despois da posguerra. Había que reconstruír media Europa e a aposta foi por ser, bueno, xa sabedes, a forma segue a función, e a aposta foi pola cor branca, incluso en estilos como os que derivan de Mondrian, que é o que fai cadros de cores. O branco é a base. E as cociñas e as casas eran brancas. Era unha tendencia que viña a contrastar con aquelas casas de finais do século XIX e de principios do XX, casas sen ventilación, escuras, con unhas papeles de cores recargados, que eu non teño nada en contra de William Morris, de feito, encantaría meter a casa chea de papeles de William Morris, pero hai que reconocer que moita luz interior non aportaban algúns. Entón, o branco é como unha das apostas da arquitectura. De feito, non sei, poderíamos decir que o século XX é o século do branco por todas partes. Un pouco tamén surxiu iso do branco por esa idea de que a Grecia clásica era branca, que o Partenón era branco, que todos os edificios eran brancos e luminosos, e a cuna do saber e da elegancia e tal, era o branco. Entón, aí confluíron moitas cousas na elección de estética. A min ponme nerviosa. Esas casas que son así, tipo Bauhaus, ou tipo minimalista, que parece que non vive naide. O sea, é como o branco, que é a cor da non cor, nun sitio para vivir donde parece que non vive naide. Isto é fantasmagórico total. Entón, branco e metal, porque claro, os aceiros inoxidables e todo iso tamén axudan a dar esa idea de friaxe, non? Así que, pois non sei, próximo Simbolicor falaremos de azul. Espero que vos gustara, non sei se tedes algunha pregunta ou algunha aportación máis. Non sei, de azul igual temos que facer 2 programas, Xa non só da simbólica, é que os tintes mola moito. É o encalado, claro. E os encalados das épocas das grandes pandemias, cando se encalaron as igrexas porque se atendía ali dentro os enfermos tamén, que é que branco hospitalario total, por razóns, porque a cal é desinfectante tamén. E a cor branca das casas son do mar. Porque é desinfectante e térmica. É dicir, axuda a illar. Tamén axuda mellor a ver a costa, para que destaque. Vai con retraso do chat. Nada, Twitch non nos quere,
Pois nada, vou vos meter a musiquiña de saída, non? Espero que vos gustara. Xa vos digo, vémonos.